pois como decidiches facer o cambio do boxeo ao atletismo? Pois do boxeo ao atletismo pois foi porque o boxeo ten unha edad límite o que son as competicións en boxeo olímpico a nivel amateur, a nivel nacional. Entón, como eu non tiña pensado facerme profesional, xa uns anos antes, no 2021, xa empecé a coñecer o que eran as pistas e así, cando fixemos o club de atletismo dentro do de boxeo, foi máis que nada para facer controles en pista. O que me dedicaba máis ben era a facer fondo. Para que? Para ter fondo para os combates, para aguantar. De feito, a maioría ganeinos por eso, porque polo aguante que tiña. No Campeonato Galego, 3 medalliñas... Sí, este ano iba con ganas, empecé a entrenar en novembro exclusivamente para facer velocidade, para poder facer as probas combinadas, que lle tiña ganas. E nada, presenteime ao 200 e 400 individual e presenteime despois ás probas combinadas, que foi todo no mesmo fin de semana. Saleume bastante ben porque a verdad foron 3 medallas de ouro, pero bueno, o mellor de todo foi que mellorei as marcas casi todas e eso sempre che motiva a seguir entrenando e a ver que podes facer máis. Entonces fixen a mínima para o de España nas probas combinadas, que son agora en marzo, e alá iremos a Málaga, Antequera, a ver que nos traemos de alá, polo menos traer unha boa experiencia, aprender de todos os que están ali, que sempre aprendes cousas dos compañeiros, sí, dos compañeiros de atletismo, e a verdade é que vou con moitas ganas e con moita ilusión.